bo día por la mañana. E momento de almorzar, a cunca de papas ou os cereais, con leite de vaca e xa está. Na merenda da mañá, la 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 la, unha froita hai que tomar. Galletas, biscoito e yogur natural, así levo mellor a mañá. Mediodía vou xantar. Ven o tío Timoteo, canso do pavo recheo, quere probar novos pratos, sexan caros ou baratos. Viaxará por todo o mundo, cruzará mares profundos pra conseguir noutros lados os seus máis ricos bocados. Comezou polo Xapón porque mola mogollón, marisco, carne, verduras, todos con rica tempura. Quixo probar o fideo sen contar un titubeo. Probou grosso, probou fino, probou yakisoba frito. Polo mundo viaxarei, mil manxares probarei. A comida é unha riqueza pra degustar sobre a mesa. Estaba o país grego de cogombros todo cheo, culleres con yogures ricos luxando de branco. Sementes nun tarro que na terra hei plantar. Deixarei que pase o tempo e verei que nacerá. Primeiro saen as follas verdes, fortes, vigosas, ainda sendo pequenas, reloce moi lustrosas. Esas follas todas xuntas convertense en tomateira. Pode haber centos e dúcias espalladas pola leira. Que rico, ricos tomates, que tomates ricos, ricos, que ricos, ricos tomates, que me saben como aos ricos. Amarelas, o proito é unha vaga. Se non fose pola cor, semellaba unha pataca. O bandullo do tomate, recheo de maionesa, de atún e ovo picado, está listo para mesa. Ricos tomates, que tomate, ricos, ricos, que ricos, ricos tomates, que me saben como os vivos.